A Catedral de Santiago, probablemente unha das catedrais máis visitadas de toda Europa. Acabamos de plantexar un plan director que presentamos ao Goberno de España co obxectivo de que a Catedral de Santiago queda completamente rehabilitada antes de finalizar ou de empezar o Xacobeo próximo, o Xacobeo 2021. Será, sin dúbida, un plan director que a Catedral de Santiago levaba esperando moito tempo. Será, sin dúbida, un plan director para ter a Catedral de Santiago en condicións similares a que quedará a Catedral de Ourense unha vez rematadas as obras que anunciamos. Vamos a seguir traballando porque hai outras catedrales en Galicia. Efectivamente, a Catedral de Santa María de Lugo, a Catedral de Mondoñedo, a Catedral de Tui e esta Catedral de San Martiño. Son 5 catedrais nas que estamos actuando. Son 5 templos nos que estamos investindo desde o ano 2009 algo máis de 5 millóns de euros na súa totalidade. ¿Y la pila estaba ahí? Sí, pero fíjate, cambióse el tipo de cristal y quedó acá. Era prácticamente que era duro, que era frío. ¿Dónde vamos ahora?